Eu hoxe non vou facer deporte, eu hoxe viñen ao taller aquí no box de CrossFit. Realmente o CrossFit pódeo facer calquera ou é solo para uns cuantos? Mi madriña, Iván, creo que nos van facer traballar. Darán comido todo o que lle puxeches no menú, Cristian? Yo creo que sí, están preparados. Mira, nos quixemos un pouquiño aquí en Ou Que, maniotas, desmitificar isto de que o CrossFit solo poden facer uns cuantos. Se desmitifica en el segundo uno, basándonos en que tenemos gente de 3 años a gente de 70 y algo, aunque en forma sea lo mismo, en intensidad van a variar, en cargas van a variar, todo es adaptable, no hay nada obligatorio ni nada forzado. Tú a lo mejor no puedes hacer una sentadilla y tienes que tener otro tipo de trabajo y vas a tener tu mismo estímulo que tu compañero de al lado haciendo una sentadilla. Que andades a facer, por favor? Bueno, andamos na procura de saúde. A cal vai ser a poboación máis vella en Galicia? A crossfiteira, está claro. Casi non dá respirao. Respira, Carlos, respira. Mira o Rogelio como apreta o cu. Este que vedes ao fondo que anda pedaleando é un dos mellores urólogos de Ourense. Rogelio, eso de chocarlle aí ás 5. Es como sigue tú, que yo ya estoy hasta los collos. La falta de voluntad que tengo para hacerlo yo solo. Aquí me ayuda un montón para estar con más gente. El ejercicio viene bien para todo. Sí, pa pito Ahí tamén. sí que viene pa ti también, hombre. Pa todo. Frotádesvos antes de entrenar ou frotádesvos despois? Antes, durante, despois, aquí é todo frotar. Porque cantas horas lle damos aquí? Dúas, tres, depende. Moitas delas veces son falando, eh? Non Tamén é verdad, pero é importante, hai unha Tamén, musculatura facial aquí. Tamén é moi adaptable. Se o podo facer eu, podo facer calquera. Neso estades moi presentes vos tamén, moi pendentes de como a xente coloca o corpo, como fai o exercicio. Sí, claro. Nuestra filosofía es esa, hacer las cosas bien. Tú ya sabes que al final soy un poco Eu fágoas moi ben. soy un poco sargento y con la gente que trabaja aquí también soy sargento para que eso se cumpla. Creo que tenemos una responsabilidad muy grande teniendo la salud de la gente en nuestras manos. El menú que tenemos hoy, 120 pesos muertos con dumbbell, 100 balones muro sincro en pareja, 80 Un gruñacús. dumbbell snatch, 60 sit-up, 40 push press. Por que nunca nos enteramos desas? Un C2 tienes que tener para venir aquí. Esto es para haber comido ayer mucho y hoy haberte venido a tope. Ese é o resumen. Ese é o resumen. Para cando foi yoga? Pa ir calmando un pouco. Yoga ya tenemos. Pero e folle yoga Ya vamos, xunto. Vamos adaptando, vamos pouco a pouco. Ai, a ver aí quen repite. Estou afogada, queres subir? Que tal co equipo? Rosmádelvos moito, hai equipo. Non, está ben, son xeitosos. Pareces la Beyoncé, melena al viento. Sí, no ves, pero sempre estupendo. Canto tempo levas ti xa no CrossFit? 10 anos. Casi, por aí. Sí. Por aí. Dalle. Así temos o cu que temos. Cantos burpees nos fan pagar se chegamos tarde? El minuto que llegues tarde, pues 5 burpees a mayores. Cantos chegastedes a facer por chegar tarde? Por chegar tarde nunca, pero por deixar material sin recoller 97. Ah, entón iso é verdad. Castigan muchísimo, son malísimos. Vieja escuela, no son de refuerzo positivo. Eu cheguei a facer 100. Dixéronme, por que vas á clase? Digo, porque veño igual. Ai. Con boa postura, eh? Postura sana sí, pero, sempre. Pero rompen, que pesa muchísimo. Pero eres o mecánico deste taller. Bueno, casi, casi. Pero rómpense moitos ou... Oh, chégalle ben. Pero eu non sabía sí. este secreto, que papi Home, claro. é o que arregla o material. Non é solo eso, son as cosas, as averías de agua tamén. Esto de que poñedes unhas insignias na mochila existe, verdad? Está muy militarizado el tema de los parches y demás. Facemos intercambio de pegatinas. Intercambio mira. de pegatinas. Hai unha frase que tú dices moito cando remato o exercicio que é Chollo feito. Chollo feito. Eu vouche dar esta de moito conto, que che parece que é o que Perfecto. temos? Va para aí para nuestro muro de las pegatinas. Dar máis chaves ahora onde tes as rodas escondidas, esas que carrexan os do CrossFit. Buscadlas porque no están.